E ben, pois con este mal tempo entra moi ben pois unha sopa, pero tamén entra moi ben pois un cocido. Estamos en tempo de cocido e tamén, polo tanto, en tempo de grelos. Ollo porque a feira do grelo de Abadín está casi á volta da esquina, o 1 de marzo. Así é. Pero os greleiros teñen que estar moi pendentes da evolución desta verdura. Non sei, Adrián, se tiveron malas novas últimamente. Pois mira, todo pintaba moi ben en Abadín, mesmo pensaban que as choivas destes días ian ser boísimas pros seus grelos. Pero que pasou? Pois, segundo nos conta Darío, un dos produtores da zona, que ata onte mesmo tiña as súas fincas cheas de grelo de boísima calidade, resulta que chegou unha saraivada espectacular que acabou de ir facendo a metade da súa colleita. Unha pena, nós quixemos ir ata ali para falar con el e ver de primeira man como quedaron as súas fincas. Estamos en Romariz, en Abadín, na plantación de grelos, con Darío e Marisol. A choiva como lle ven aquí ao grelo? Moi mal, estes días moi mal, porque foi moito temporal e ayer precisamente caeu unha granizada, ben vedes como puxo todo, furou todo e iso non ten salvación. Hasta ayer iba todo moi ben, nosotros tiñámonos moi bons, pero ben ves como puxo todo a granizada. Aí polas 3 ou por aí da tarde foi cando granizou, e foi cando se estropeou todo. Agora esta finca mira como está, e as outras estarán igual, porque estaban todos fora. Teñen medo que este ano a plantación ao final non sexa boa? Eu penso que non. Esta agora sí, se viñera uns días, como o grelo está no centro, as follas que están, esas xa non valen para nada. Pero o grelo como é o que está no medio, a mellor vai salindo. É dicir, a granizada de onte... Foi a que os destragou todo. O granizo de onte foi os que os destragou todo. Aquí como están furados, o granizo. Isto foi o granizo de onte. Non foi antes sonaba, non estaba así. Estaban moi tiernos. Estaban moi tiernos este. E a humidade que vai haber, iso como lle pode afectar? Home, tamén se afecta. Se é un sitio moi húmedo tamén se poñen amarillos e non lles deixa medrar. Eu te digo, se veñen 15 días que non choiva moito e que faga que suban as temperaturas, recuperan. Pero se non sei, isto vai ser... É que non veña unha nevada agora. Se acerta a vir neve, acabou a historia. Darío, entón, con este tempo, os cocidos este ano parece que peligran. Os cocidos, non sei por outras zonas, pero por aquí, como siga así a historia, non conto con moito grelo, porque nosotros temos aí un restaurante que lle servimos os grelos e servimos todas as semanas. Pero se siga así a este paso... Aquí xa se empezaban, non ves, a pillar, pero mira, rompeunos todos o granizo. Mira pa aquí como rompeu todo. Está todo roto. Estragou todo, Dios mío. Estaban no momento, ademais, non? Sí, xa empezaban. Unha semana xa estaban todos arriba. Porque hasta non lles afectou estas xeadas que veñeron, non lles afectaron. Pero o granizo de onte rompeu todo. Nesta finca están ferrados, son 500 e pico, ou ferrada medio, serán 700 metros cuadrados. Son 300 kilos, 350 kilos, iso tranquilamente. E cantos calcula que se puideron estropear? Ben, ves casi mitad. Mitad queda para tirar, que non vale para nada. Aunque esperemos hasta o mes de finales de marzo, que cando dá máis a calor, pero nada, non vale.